Pues muitísimas gracias, Son Trío, por esta primeira peza que nos tocáchedes e cantáchedes nesta homenaxe. Antes de nada, pois agradecer aos concelleiros e concelleiras, teniente de alcalde de aquí de Chapela, señor alcalde, membros de asociacións e colectivos de esta parroquia que nos acompañan e tamén pois aos nosos intérpretes de linguaxe de signos que están aquí ao noso carón neste día, tamén como non podía ser menos. O 24 de febreiro en Santiago, faixa 182 anos, Rosalía segue a ser un dos piares da cultura galega. Rosa, do noso verso, romántica e reivindicativa. Ela é un de novo fonte de inspiración para unha xeración a do 98 de grandes escritores e tamén coñecida como grande innovadora por escritores da talla de Juan Ramón Jiménez, como a precursora tamén do movimento do modernismo. E como mellor xeito de facer homenaxe ás letras escritas e compartidas por escritores e literatos, e lelas e facelo, pois, diante de canta máis, xente mellor. Iso é o que vamos facer neste instante. De acordo, pois, a poder transmitir parte de... Estaba dicindo que a quen está dedicada esta plaza, esta Alameda, é a un dos referentes do galeguismo integrador, nada excluinte. Este árbore, pois, con poemas de Rosalía que traballaron os rapaces de Docei Pilaredo. Como azul de